levamos aquí a que non deixamos de preguntar por as privatizacións e de propoñer iniciativas para impedirlas e revertilas. Iniciativas que, lóxicamente, nunca se aproban. Non esperamos tampouco que vostedes admitan o dano que están a facer, o que nos están a quitar. Son vostedes neoliberais, defenden as medidas de axuste, defenden, polo tanto, a inequidade, a desigualdade social e a diferencia de clases. Pois sí, todos os días, señor Puig. Sen embargo, agardamos do goberno que si sexan capaces de defender a súa propia ideoloxía. Agardamos razóns de por que fan as políticas que fan, pero desgraciadamente iso nunca chega. Os contratos con empresas, as privatizacións, son unha verdadeira plaga para a nosa sanidade pública. Quero que hoxe me responda vostede aquí, tal e como expresamos por escrito, cal é o motivo para que a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade estén privatizando a sanidade pública de maneira continua ao traverso dos múltiples servizos sacados a concurso. E que control vai a exercer a Consellería de Sanidade sobre as empresas adxudicatarias e de que maneira vai a exercelo ante a xeira e de problemas nos servizos xa privatizados. Privatizaron o novo hospital de Vigo, seguen mantendo os múltiples concertos privados. A xestión de Galaria prácticamente segue sendo privada porque os xerentes non pasaron ao público. Privatizaron o mantemento, la bandaría estará o cair. Privatizaron a central de compras, a central telefónica, todo iso que xa se dixo aquí. Privatizaron a cita previa, ambulancias, privatizaron incluso a xestión dos propios hospitais e privatizaron a radioloxía, a radioterapia e a cardioloxía intervencionista, toda a alta tecnoloxía, como xa debatimos aquí en varias ocasións. Señora conselleira, dígame, que razóns aducen vostedes para privatizar todos estes servicios? Señora conselleira, Real Decreto 8/2010, capítulo 7º, artigo 16, contratos de colaboración público-privada e de concesión de obra pública. Leo. No ámbito do sector público estatal, antes de realizar un contrato de colaboración público-privada, así como un concepto de concesión de obra pública, cun valor estimado que supere os 12 millóns de euros, será preceptivo dun informe do Ministerio de Economía e Facenda que se pronuncie sobre repercusións orzamentarias e os compromisos financieros que conleva. E artigo 17, este informe será preceptivo e vinculante. Señora conselleira, nós non estamos de acordo con ninguna privatización. Non atopamos os motivos, defendemos o público. Consideramos que os dereitos básicos deben acollerse a servizos públicos. Sen embargo, quen está a levar o goberno é vostede. E a lei, como acabo de escribir, obrígalle a justificar económicamente as privatizacións que vostedes están a facer. O están a facer, señora conselleira. Donde están esas justificacións? Porque aquí, nesta Cámara, non deron explicacións algunhas de por que vostedes consideren que económicamente son mellores eses servizos privados. Non deron justificacións, non amosaron ningún estudo comparativo que diga que é mellor a empresa privada. Non os teñen, porque non os hai, non os fixeron. Suministro energético prestacional e mantemento de edificios e instalacións de varios centros de área sanitaria de Coruña. 30 millóns de euros. Cal é o motivo desa privatización? Por que vostedes retiran do control público algo tan importante como mantemento dos centros hospitalarios? Xestión integral de espazos no Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, 181 millóns de euros. Outro hospital que van a entregar a unha empresa cunha contía moi grosa, señora conselleira, que debería estar para a sanidade pública. Cal é o motivo desa privatización? Máis do mesmo. Suministro energético prestacional e servizo de mantemento e conservación de edificios, instalacións e equipos de hospital. Arquitecto Marcide e Hospital Naval de Ferrol, 22 millóns e medio de euros. Cal é a xustificación da privatización? Concurso de 2012, adxudicado mediante resolución o 14 de febreiro de 2014 a Ferrovial e Endesa. Señora conselleira, vai voltar vostede a Ferrol a explicar que os traballadores e as traballadoras estas privatizacións? Vai ir outra vez ao hospital? Vai explicarles por que unhas instalacións que son públicas, que son do povo e o seu mantemento van ser cedidas para o negocio de Endesa e Ferrovial a Endesa? A vostedes non lles chegou con liberalizar o sector das eléctricas que agora tamén teñen que ceder de parte da nosa sanidade pública. Ferrovial, empresa imputada por corrupción en Cataluña, polo caso Palau, e a mesma que foi condenada en xaneiro deste mesmo ano polas súas edificacións deficientes. A mesma empresa, investigada tamén no caso Patos por supostas irregularidades na adxudicación de contratos públicos, con varios imputados, por certo, un deles, Alfonso Clemente, que ocupou altos cargos de
dirección do Sergas na época de Fraga. Que curioso, señora conselleira. A eses están entregando a nosa sanidade. En Compostela, no Chus, a provisión energética foi adxudicada a Unión Fenosa e a Clece. 50 millóns de euros. A primeira, outra multinacional eléctrica. A segunda, xa temos debatido moito aquí debido aos seus incumplimentos en materia laboral, incluso en contratos do propio Sergas. A limpeza en Compostela e a limpeza tamén no Hospital Xeral de Vigo. A eses posteles se entregan o que é do povo. Alta tecnoloxía, privatizada por 78 millóns de euros máis cánones, toda radioterapia, radioloxía e intervencionismo. Lembro que xa foi denunciado polo Consello de Contas que onde están estes servizos semiprivatizados a taxa de exploracións son un 25% maiores. Un risco para a saúde, o que vostedes nos van a obrigar. Vostedes privatizan a súa xestión, o seu mantemento e incluso a formación dun persoal que é público, é sanitario, e polo tanto, primeira privatización dun servizo sanitario. Algo que dixeron que nunca farían, pero como sempre, minten. Cando está demostrado que renovar os equipos custaría menos que a privatización. Onde están eses informes, señora conselleira, que a lei obriga e que indican que a privatización é máis favorable? Onde? Diálogo competitivo ao que presentaron o seu concurso multinacionais. Algunas, como xa dicen aquí, con sede en paraísos fiscais. Philips, Siemens, General Electric, Electra e Varian. A un par desas empresas, vostedes les van a ceder toda a nosa alta tecnoloxía sanitaria, incluída a súa xestión de un servicio sanitario, sanitario, que era público, no que traballa persoal estatutario do Servizo Galego de Saúde. Vostedes negaron que foran privatizar servizos sanitarios, pero xa van polo terceiro servizo nos últimos meses. A esterilización, señora conselleira, servizo sanitario público, que vostedes privatizaron por 160 millóns de euros, como denunciou xa o meu grupo en rolda de prensa no mes de xaneiro. En un debate que nesta Cámara tivemos, vostedes mentiron, porque dixeron que xa falaran con preventiva e que tiñan a súa convivencia, pero resulta que agora a maioría dos servizos de preventiva e os seus xefes están en contra desta privatización. Señora Mosquera, que vai acontecer co persoal sanitario que traballa na esterilización? Que van facer con eles cando privaticen este servicio? Terceira privatización sanitaria, señora Mosquera. Directa. Realización de probas de laboratorio nos centros do Servizo Galego de Saúde. Privatizan a meirande parte do laboratorio público. 638 probas que se facían nos laboratorios públicos ya regalan a prezo do ano 2010. Prezo do ano 2010. Dubido que iso se xa legal. Ya regalan a Lema Ibandí e a unha unión temporal de empresas, Cerva Internacional, empresa, por certo, con relacións coa privatización da sanidade pública madrileña. Señora conselleira, isto é gravísimo, gravísimo. Están vostedes rematando con todo. Prácticamente non queda case nada, salvo persoal público. É o único que están deixando por agora, pero supoño que non lles quedará moito tempo. Regala todo o público. Señora conselleira, se non é quen de levar esta consellería, diga aquí que responsabilidades políticas pense asumir vostede e a Xunta de Galicia ao non ser que de xestionar os recursos públicos que a cidadanía pon nas súas mans e regalarlle absolutamente todo ás empresas privadas.